Benvidos e benvidas. A prescrición está dirixida a alumnado novo, alumnado que quere iniciar un novo idioma, alumnado que non cursou no curso 2024-2025, alumnado que renunciou no curso anterior. Recordade que a preinscrición abre o 16 de xuño e pecha o 7 de xullo. Antes de seguir coa explicación, recalcamos que existe outro procedemento distinto para o alumnado que continúa os estudos no mesmo idioma e non renunciou á matrícula. Procedemos coa explicación, entón. Atopamos a ligazón na páxina oficial da Escola Oficial de Idiomas de Vigo, onde abondan información sobre as taxas, as probas de nivel, a oferta e a normativa. Unha vez dentro da plataforma de preinscripción unificada da SEOI de Galicia, temos que darnos de alta. Este botón aparecerá o 16 de xuño e funcionará ata o 7 de xullo. Introducimos a nosa data de nacemento e o noso DNI ou NIE coa letra ou letras. Tamén é posible matricularse co pasaporte presencialmente na Secretaría da Escola. Consulta o horario de apertura da Administración na nosa web. Utilizamos o email que máis usemos para poder manter contacto ao longo do curso co noso centro. Abrimos o desplegable e seleccionamos o noso municipio. Ao finalizar a introdución de datos persoais, debemos crear un contrasinal, preferiblemente entre 6 e 10 caracteres. Poden ser letras ou números, pero non a letra ñ. Teremos que lembrar este contrasinal para matricularnos. A continuación, guardamos os nosos datos e seguimos co proceso. Seleccionamos o idioma que nos interesa e o curso no que queremos matricularnos. Dependendo do nivel seleccionado, aparecerá unha listaxe de documentación de acceso. Debemos marcar a que corresponda. Teremos que achegar tal documento máis adiante, unha vez confirmada a praza. Abrimos este menú e baixamos na busca da EOI de Vigo ou as súas seccións de Cangas, Coia, Nigrán, Ponteareas, Redondela ou Tui. Novamente é preciso premer na lupa para ver a listaxe de horarios dispoñibles. Aquí vemos todas as posibilidades dentro do centro elixido, ou sección, no seu caso. Ao final do proceso aparece esta pantalla de confirmación onde pode haber ata 3 opcións elixidas. Parabéns, rematou a nosa preinscripción. O proceso de preinscripción non envía email automático, pero podemos entrar de novo se queremos comprobar que está todo correcto. Ou se queremos modificar algo ou engadir unha segunda lingua. Para iso, identificámonos e accedemos de novo. Lembra entrar a partir do 10 de xullo para comprobar se temos praza. De ser así, teremos unha ligazón para formalizar a matrícula. O prazo de formalización da matrícula tras prescripción con praza adxudicada comeza o 10 de xullo e remata o 21 de xullo de 2025.